O Concello de Chantada empezará coa condicionamento da zona verde das piscinas exteriores municipais a primeiros de ano. En verán, as instalacións municipais contarán con céspede, zona xardinada. A principios de ano temos, temos previsto pois, empezar a recrecer aquela zona con terra, xa temos o permiso da Confederación Hidrográfica que solicitamos fai tres meses para poder facer ali o movimento de terras. E a idea pois, é axardinar esa zona e tela preparada para, para o verán, para disfrutar das piscinas. A nosa idea aí era facer unha área recreativa, unha área recreativa onde os vasos da piscina pois, estén pechados e esa área recreativa se pode utilizar para os eh, cidadanes da vila durante todo o ano. En... Deste xeito, en Xaneiro empezarán a tirar o muro de acceso, a quitar árbores da zona que se trasplantarán noutro no lugar para dar comezo co recheo posteriormente coa colocación de rego a sementeira de céspede e tal vez con mobiliarios seu concello e conceden a subvención solicitada ao líder. Despois, en función do dinheiro que teñamos, estamos pendientes dunha subvención, pois meteremos máis cousas ou menos. A idea principal é meter o sistema de riego e sembrar e ter pois, sembrado o céspede a principios de marzo para que se poda cortar dúas ou tres veces antes de ser disfrutado no verán que estamos pedindo a, a, o que o, o líder estamos solicitando unha subvención que para condicionamento de áreas recreativas que, bueno, eso está en torno a un 40% é eh, que che poden dar de subvención. Entonces en función de se si temos ou non temos esa subvención, pues, eh, a obra incrementarase ou será un poquinho máis reducida. Agora mesmo o único que temos eh, o único eh, orzamento que temos mirado é o sistema de riego que eso é imprescindible se queres manter o céspede e sabemos que nos vai rondar en, ton, en torno aos 18 20 mil euros. Depois hai que contar co que nos supón o movimento de terras e sembrar que se si conseguimos con, eh, algunha subvención pois pues, poderíamos meter mobiliario como mesas, eh, sillas e eh, poderíamos meter algún máis eh, a idea é que no futuro pois, tamén poder facer un parque infantil pero bueno, nestes momentos coa situación económica do Concello pois eso xa eh, non se pode mirar xa nestes momentos Uns traballos da xardinamento que levarán a cabo a Brigada de Parques e Xardins do Concello e todas estas obras que estamos facendo, pois estamos intentando que, que facelas coa brigada de parques e xardíns do concello porque eso nos nos aforra moitísimo diñeiro, ainda que sabemos e somos conscientes de que a eles estamos metendo unha carga considerable de traballo. Eh, é unha brigada que hai que decirlo, o que funciona moi ben, que traballa moitísimo e bueno, que estamos moi contentos con eles.